Tras 2 anos de ausencia, a Fundación Galega contra o Narcotráfico recupera a súa gala anual, un evento que se celebrará o día 22 de abril no Auditorio de Vilagarcía e que ten como obxectivo homenaxear a aquelas persoas, colectivos ou administracións que traballan contra o narcotráfico ou os seus efectos. É un momento de eclosión de festa, de unirnos toda a xente que traballamos no mundo da reinserción, da loita explícita contra o narcotráfico e de dar o ben merecido regalo e tamén exposición pública de xente e institucións que se definen ao longo dos anos por a loita, por a reinserción e polo bo traballo en contra desta cultura que tamén crece, como vemos estes días, e hoxe mesmo neste Vernes de Dores, pois vemos que tamén crece tamén todo o malo. Nesta 16ª gala entregaránse 4 premios Nécora. Os galardoados coñeceránse nas vindeiras datas. O evento contará coa actuación musical da Escola Municipal Bernardo del Río. O repertorio vai a ser totalmente lúdico, o que se merece esta gala anual, e estará formado por bandas sonoras de películas, música tradicional, un poquinho de música clásica, seguro que haberá algún bolero, ou algún tema así máis movidiño. A gala celébrase no Auditorio de Vilagarcía para garantir todas as medidas sanitarias. Dende o Concello destacan a labor que realizan dende a Fundación. A gala o que tamén fai é visibilizar esta loita e ademais recoñecer o mérito das persoas e das entidades que sempre están aí aportando o seu graniño de area, o seu tempo e todo co seu corazón para intentar loitar contra esta lacra que, como decíamos, e vemos, por desgracia, día a día, continúa, pero tamén vai a continuar, sen ninguna dúbida, sempre ata o final a loita. A gala estará aberta a todos os públicos e a entrada será gratuita ata que se complete a capacidade máxima de ocupación.